Nada, moi boas tardes a todos. Mércoles 8 de outubro de 2025, sendo as 20:36 horas, abrimos esta convocatoria deste pleno ordinario que foi cambiado de día, e o punto número 1, aprobación da acta da sesión anterior. Ten a palabra o señor Eires. Boas tardes, noites a todos e a todas. Con respecto a este primeiro punto, a acta, non temos nada que puntualizar. Por lo tanto, o noso voto vai ser positivo neste senso. Moi ben. Bueno, moitas grazas, señor Iris. Ten a palabra o señor Iglesias. Boas noites, da nosa parte tamén vamos a votar favorablemente, xa que non temos nada que añadir a acta da sesión do 1 de xullo. Moi ben, pois xa non votamos, aprobase por unanimidade entonces, despois da intervención dos meus portavoces. Pasamos á parte de fiscalización. Votase ao principio. Vale, antes de dar conta. Moi ben, pois creo que lle foi trasladado por parte do portavoz do grupo municipal un punto que temos que incorporar con carácter extraordinario, dado que antes da convocatoria do pleno non o podíamos incorporar a convocatoria porque non finalizaron os 10 días de exposición pública, e os 10 días de exposición pública pues finalizaron despois de que estaba o pleno convocado. Entonces aproveitamos o pleno para aprobar, someter a votación a conta xeral do Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio 2024. Por lo tanto, antes de debater o punto, temos que aprobar a incorporación deste punto á orden do día. Votamos a incorporación, votos a favor da incorporación deste punto. Apróbase por unanimidade incorporar ao debate deste pleno a conta xeral do Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio económico 2025. A proposta de acordo deste punto xa foi debatido na Comisión de Contas. Por tanto, primeiro aprobar a conta xeral do Concello de Boqueixón integrada pola conta da entidade correspondente ao ano 2024, composto polos seguintes estados e contas anuais, según o artigo 212.3 4 do Real Decreto Legislativo 2/2004, 5 de marzo, da Lei de Administración Local de Galicia. Por tanto, esta conta con a conta xeral conta co balance, ca conta resultado económico patrimonial, co estado de cambios no patrimonio neto, co estado de fluxos de efectivo, co estado de liquidación do orzamento e demais estados complementarios, coa memoria, coa desagregación que establece a orden HAP 1781-2013 do 20 de setembro, por que se aproba a instrucción do modelo normal de contabilidade local e coas explicacións e comentarios máis salientables dos feitos contables, financeiros e patrimoniais que aconteceron ao longo do ano 2024. Segundo, remitir a conta, unha vez se aproba, ao Tribunal de Contas e ao Consello de Contas de Galicia, tendo en conta a resolución do 30 de marzo do ano 2007 da Presidencia do Tribunal de Contas, por que se fai público o acordo do pleno do 29 de marzo de 2007 que aproba a instrucción que regula o formato da conta xeral das entidades locais para a súa remisión por procedimentos telemáticos para a rendición de contas, así como o convenio asinado entre o Tribunal de Contas e o Consello de Contas para a implantación de medidas de coordinación da rendición telemática das contas xerais das administracións locais. Este punto foi debatido xa na Comisión Informativa de Contas, e para continuar co debate, se hai debate, se non procedemos á votación, pois ten a palabra o señor Iris. Sí, ben, con respecto a este punto 2, simplemente vou facer un resumo para que o público poida entender un poquinho sobre que é isto. Ben, estas son as contas do ano 2024. A 31 de decembro dese ano, o total de existencias e os depósitos no noso Concello ascendían a 1.662.565,52 euros. No tocante á liquidación orzamentaria do ano 24, en canto aos gastos, o tanto por cento de execución orzamentaria foi o 60,27%,
con unha apreciación da intervención que di que nos vindeiros orzamentos ten que reducirse o gasto e incrementarse os ingresos, xa que do contrario o orzamento pode entrar en déficit estructural. Segue dicindo que no caso dos gastos de capital evidenciase a non execución de gran parte das actuacións incluídas nas previsións definitivas do orzamento. Segue dicindo finalmente que as obrigas reconhecidas dos capítulos 6 e 7 proveñen en gran parte de créditos que se incorporan correspondentes a proxectos iniciados en exercicios previos que continúan a súa execución no ano 24. As modificacións de crédito supoñen o 30,84% do orzamento. En canto aos ingresos, o tanto por cento de execución destes é do 62,77%. O resultado orzamentario axustado é positivo en 86.217,87 euros. O remanente de tesourería para gastos supón é positivo e supón 2.766.562,75 euros. Pendente de utilizar 933.250,25 euros. En canto ás conclusións, dice que hai un claro crecemento do gasto, polo que as previsións de ingresos deben ser feitas coa maior prudencia posible. Segue dicindo que un escenario positivo de comportamento de gastos sería aquel en que os ingresos correntes do exercicio resultasen suficientes para facer fronte ao crecemento constante do gasto corrente. Recálcase nese informe a necesidade de que o gasto debe ter como referencia o límite do crédito orzamentario, xa que se observou a necesidade de acudir ao remanente para realizar modificacións de crédito para gasto que non contaban coa cobertura orzamentaria suficiente. E finalmente segue dicindo que os saldos pendentes na conta 413 responden a unha mala execución e planificación do gasto público, xa que non deixan de ser obrigas que se atopan pendentes de aprobación ao final do exercicio, por non ter cabida no exercicio correspondente. E no contello de saldo é de 45.481,10 euros. Recordar a necesaria depuración de saldos de exercicios fechados, tanto en ingresos como en gastos. A débeda viva é de 0 euros, sen incluir aí os préstamos da deputación. Cúmprese coa regra de gasto e co obxectivo de estabilidade orzamentaria. No ano 2024 non houbo REC, é dicir, recoñecementos extraoficiais de crédito, e o secretario interventor informa favorablemente a conta do exercicio 2024, xa que tampouco se aprecian distorsións salientables desta. Por lo tanto, con todo isto, o noso voto neste punto vai a ser a abstención, porque creemos que pode ser millorable, pero bueno, non deixa de ser unhas contas aceptables. Muchas gracias, señor Iris. Para continuar con el debate, tenga para los señores Gómez. Moi ben, pois para non repetir outra vez os números que xa apuntou o señor Iris Castro, vou facer un pequeno repaso dos distintos capítulos da conta xeral da liquidación orzamentaria do ano 24. A conta xeral e a liquidación do orzamento do 24 do Concello de Boqueixón presentan unha imaxe fiel e transparente da xestión económica municipal. A análise dos datos evidencia unha administración responsable dos recursos públicos, un equilibrio entre ingresos e gastos, cumprimento da normativa orzamentaria e unha situación financiera que garante estabilidade e capacidade de actuación no futuro. En canto aos ingresos municipais, os dereitos recoñecidos netos no exercicio 24 mostran unha boa capacidade recaudatoria e niveis de execución que reflicten realismo na previsión orzamentaria. A estructura de ingresos segue a liña dos exercicios anteriores, cun peso destacado dos impostos directos e as transferencias correntes que aseguran estabilidade. O nivel de execución global de ingresos sitúase por riba do 90%, indicador de que as previsións iniciais foron axustadas e que a veciñanza cumpre de maneira adecuada coas súas obrigas tributarias. Cabe destacar que na partida de ingresos non se reflectiron máis de 222.000 euros das liquidacións trimestrais de 2024
polo servicio de abastecemento de auga debido a un retraso nos pagos non imputable neste caso ao Concello de Boqueixón. Con estes ingresos que corresponden ao ano 2024, o resultado orzamentario sería ainda superior e o consecuente traslado ao remanente de tesorería tamén. En canto aos gastos, a execución do gasto presenta tamén unha porcentaxe elevada, o que confirma a capacidade do Concello para transformar os recursos disponibles en servicios reais para a cidadanía. Dentro do gasto corrente, mantivos o equilibrio entre o capítulo 1 de persoal, o capítulo 2 de bens correntes e servicios e o capítulo 4 de transferencias correntes, evitando desaxustes. O gasto de investimento experimentou unha execución destacable, reforzando o compromiso municipal coa mellora de infraestructuras e servicios. O exercicio pechouse cun resultado orzamentario positivo, o que amosa disciplina no gasto a rigor na previsión de ingresos. Volvo a poñer de manifesto que este resultado sería ainda máis elevado se eses 222.000 euros que corresponden ao exercicio 24 fosen cobrados no período de vengado. Este superávit confirma que o Concello non só cubriu as súas obrigas, senón que xerou marxe para continuar mellorando os servicios e planificar actuacións futuras sen recorrer a endevedamento adicional. Como ben apuntaba vostede, a deuda viva do Concello con entidades bancarias a 31 de decembro do 24 e a 8 de outubro do 25 é cero. O remanente de tesorería para gastos xerais situouse en niveis positivos, reforzando a capacidade de financiamento propio e garantindo liquidez para afrontar necesidades futuras. A cifra mantense dentro dun rango que acredita a solvencia do Concello, ao tempo que asegura o cumprimento dos prazos de pago a proveedores. Da análise despréndese que se cumple a estabilidade orzamentaria, un dos principais indicadores exigidos polas normas de disciplina fiscal. A regla de gasto non se vulnerou, xa que a evolución do gasto é coherente cos límites fixados pola normativa. Isto evidencia unha planificación rigorosa e un crecemento sostible. A conta xeral de liquidación do orzamento do 2024 de Boqueixón permiten extraer conclusións moi positivas. Ingresos suficientes e realistas con execución elevada, gastos equilibrados e orientados a servicios e investimentos sen excesos, resultado orzamentario positivo que garante estabilidade, remanente de tesorería sólido que proporciona marxe de maniobra, cumprimento da estabilidade da regla de gasto que avala a solvencia institucional. En definitiva, o Concello de Boqueixón presenta unhas contas municipais que reflicten solvencia, responsabilidade e capacidade de futuro, situándose nunha posición que lle permite garantir servicios públicos de calidade á súa veciñanza e afrontar novos retos con seguridade financiera. Moi ben, pois procedemos a votación deste punto da conta xeral. Votos a favor? Abstencións? Moi ben, apróbase polo tanto en conta xeral e será remitida ao Consello de Contas e a... Moi ben, pois pasamos á parte de control e fiscalización. O punto número 2, decretos de alcaldía editados entre o 1 de xullo e o 30 de setembro de 2025. Se les remite a todos os membros da corporación o listado de todos os decretos, por lo tanto, pues non ten moito xeito que os cite aquí todos. E o punto número 3 tamén, dar conta dos reparos de legalidade suspensivos da tramitación administrativa dos expedientes emitidos entre 1 de xullo o 30 de setembro do 2025. Incorporase tamén un certificado do secretario onde di que non houve ningún reparo de legalidade suspensivo por esta tramitación administrativa nestos meses. Por tanto, bueno, pues darse conta, toma conta o pleno deste tema. Pasamos ao punto número 4 de mocións dos grupos municipais. Non habendo ninguna moción presentada por grupos municipais, pasamos ao punto número 5 de rogos e preguntas. Para formular o rogo pregunta, non sei se hai, empezamos por Marta Lasica. Adiante, Marta. Boas noites, eu vou ser moi breve. Quería consultar que, aproveitando que se está acondicionando o local social de Sergude, se está prevista algunha actuación na varanda de subida ás escaleiras, que está un pouco peligrosilla, e tamén o ascensor. Aproveitando tamén que se está...
O de Lestedo, perdón, sí. Lestedo. Estaba falando nada. Non había moitas Vamos a unitaria, se parte se quería falar de unitaria. No local social de Lestedo. E tamén no ascensor, que non está en uso, non sei se funciona, se pode dar uso do seu funcionamento. E as luces que están na última planta, na de arriba de todo, non funcionan. Non sei se a posibilidade de poñer o mellor un foquiño en cada planta solar que teña detección de movimiento, porque polas noites non se ve nada. Alguna pregunta máis? Sí, bueno, eu xa que Marta foi breve, vou ser un poquinho máis longo. Ben, bueno, quixera antes de nada facer unha puntualización. Eu creo que despois de 3 meses xa era hora do pleno. Nada, xa empezo co tema. A primeira cuestión é sobre o gimnasio municipal. Hai queixas dos usuarios e usuarias deste polas, digamos, actuacións que se están facendo ali, e porque moitos deles non entenden porque algunhas actividades se fan neste sitio e non no pabellón municipal. A seguinte cuestión ou a seguinte reflexión é sobre o centro de día, non? O centro de día compartido con Vedra. O centro de día, como saben vostedes, foi unha moción, aprobouse unha moción do ano 20 que presentamos os grupos de veciños de Boqueixón e o BNG de Vedra a finais do ano 20, en pleno COVID. Esa moción conxunta di que se forma ou se fai unha folla de ruta para materializar dito acordo nun prazo de 3-4 anos, é dicir, no 2023-2024, coa creación dun comité de traballo municipal e comprometéndose a construcción antes de que remate o mandato no ano 2027. En xaneiro do ano 2021, os concellos de Vedra e Boqueixón, Díasía Nova, están preto de conseguir un centro de día compartido. No ano 2021, estamos a 2025. A reunión coa conselleira Fabiola García serviu para avanzar no proxecto e recabar posibles apoios da administración neste centro. En febreiro do ano 21, os rexedores na Clinte salientan a importancia de contar cun servizo como este e dice que existe unha demanda real por parte dos veciños e veciñas de ambos os dous concellos e puntualízase que é unha necesidade. 4 anos máis tarde, estamos á espera aínda dele. Non sei se con financiación, sen ela, porque non temos coñecemento disto. Despois deste ano 21 houve algunha reunión nos concellos de Vedra e no noso concello entre os grupos municipais. Inicialmente era un proxecto, posteriormente presentouse outro e non sei agora en que punto estamos neste senso. Eu creo que é compatible perfectamente coas 4 casas do maior que temos no noso concello e bueno, que imos ter, temos 2 e imos ter outras 2, non? Pero quero tamén puntualizar algunhas cousas que podese ver que algunhas cousas sí que van cara diante, pero sen embargo outras que se estancan, como pode ser esta, non? Eu entendo que é unha financiación significativa, pero tamén lles propoño algo. Se o Concello de Vedra económicamente está mal, dito por vostedes mesmos, e polo tanto non pode afrontar a súa parte da financiación, pois que o faga o Queixón Sol. Temos un centro de día, estamos tan ben, pois podemos facer o Queixón Sol, non? Entón, ese é un plantexamento. Eu creo que non, que o lógico sería que os dous concellos insistamos neste senso, pero é importante compatibilizar a casa do maior, as 4 casas que se van crear co centro de día. O punto 3 sería unha nova que saiu recentemente que di que só 3 concellos da nosa comunidade están libres de radón. Isto foi a 11 de xullo de 2025.
Séguese dicindo que dos 313 concellos, 285, é dicir, o 91%, son clasificados como zona 2, polo tanto, de actuación prioritaria. A nosa comunidade é a comunidade máis afectada de España por este gas, que é un gas invisible e potencialmente mortal. E que significa zona 2? Pois que é imprescindible e obrigatoria a medición deste gas en todos os centros. Así como hai 285 concellos nesta zona 2, hai 25 na zona 1, que na nosa provincia son dous concellos, que son o concello de Meride e o concello de San Sadurniño. E hai 3 concellos libres da súa medición, que son Sobrado, As, Somozas e Cervi. Segundo a OMS, por que é importante isto? Porque segundo a OMS é a segunda causa de cancro de pulmón, solo por detrás do tabaquismo. Causa máis de 1.500 mortes anuais en España. As propostas do noso grupo neste senso é que se forme a veciñanza sobre este gas, que a pesar de que non se fala moito, é, como vostedes saben, mortal. E non sei se teñen plantexado algunha actuación nos edificios públicos municipais neste senso. Cuestión ou reflexión cuarta sobre o tema dos incendios, que este ano houve unha vaga moi importante na nosa comunidade, por desgraza. Os incendios creemos que se apagan en outono e en inverno, polo tanto é imprescindible máis e mellor prevención. E iso como se fai? Pois xestionando millor o noso ámbito, o noso entorno, ou doutro xeito. E como? Pois con máis servizos públicos para atraer e fixar poboación no noso entorno. Cuestión 5. Fai unhas datas saía nos medios de comunicación municipais unha auditoría da rede de saneamento municipal. E falábase dentro disto dun plan municipal para utilizar fosas sépticas con sistemas de infiltración no terreo. Estánse implementando. Cales son as conclusións destas e que xa as temos. A parte desas reflexións, quería darlle os parabéns, eso sí, polas melloras que se están acometendo na Casa da Cultura de Campo Rapado por un importe aproximado de 45.000 euros. Por qué? Porque veciños xa lles ten, insistido neste senso que era importante facer unha nova teitume, cambiar os canalóns, etc. E a pista de entrada cara ao tanatorio, que non entra dentro deste punto, pero que tamén se vai a millorar próximamente. Un rogo, 8, importante, que me trasladan algúns veciños, que as beirarrúas de Faianos, moitas delas son estreitas, con obstáculos, en algunhas zonas son de difícil acceso para persoas con mobilidade reducida. Noutro punto, tamén sobre isto, que os veciños queixanse do estreitamento progresivo das pistas sobre as que se están actuando, é dicir, estáse limpando, pero estánse estreitando esas pistas, non? Por lo tanto, piden que se limpen, sí, que se actúe sobre elas, pero que non se estreiten. Despois, unha serie de actuacións que lle proponemos para a parroquia de Pousada. Xa lles teño dito algunhas veces, pero bueno, voulle insistir nelas. Unha rampa, ou que se valore unha rampa de acceso á igrexa parroquial, non é que pidiu a xente, o adecentamento do vial dende a capela da fonte ata os invernadoiros e do vial dende o cruceiro ata o Loureiro, así como dende Donas ata a casa de Silva. Para repetir as dúas últimas. Sí, vamos a ver, sería o adecentamento desde a pista, desde a capela da fonte ata os invernadoiros, despois dende o cruceiro ata o Loureiro e dende Donas ata a casa de Silva. E despois outras dúas cousiñas é a reparación das arquetas da pista que se asfaltou no Pedrouzo, que se romperon,
e a reparación da fochanca no vial da Carballa, que leva así varios anos. Cuestión 9, reflexión 9, o arranxo do muro da casa do cura de Oural e a colocación dunha tapadeira nunha arqueta existente no vial da Silveira entre Talleres González e a casa de Juan de Neira. Xa fai tempo que está así e de vez en cando ponse un cono aí para que se teña en conta, non? Eu creo que o importante non é só por o cono, senón que se poña unha tapa. Despois tamén quería facer outra reflexión. Como vostedes saben, veciños levanse solicitando de forma reiterativa actuacións máis ou menos urxentes no vial de titularidade da Xunta AC 960. Saben vostedes, os que pasan, os que están por esta zona, que os coches pasan unha velocidade significativa, moito máis do que o tramo permite, non? Por lo tanto, sería importante que as forzas e corpos de seguridade do Estado estean pendentes ou máis, tamén que certos tramos atópanse máis uns que outros en mal estado e, por lo tanto, son perigosos e, como dixen antes, noutros, sobre todo rectas, os vehículos circulan a unha velocidade excesiva. Por lo tanto, solicitamos que presionen ao Goberno para que tome as medidas pertinentes, xa que se poida limitar a velocidade, non sei de que forma, pero que sexa de forma efectiva. E, como saben vostedes, fai poucas datas houve un atropelo en Campo Rapado e solicitan que se coloque, se é posible, un espello para atravesar a estrada á altura da casa de Barreiro. Outra cuestión que creo que é importante para que a xente saiba, isto é doutro concello, creo que se pode mandar ás casas na que se reflicte un pouco o tema do servizo de recollida de lixo, non? Os tipos de contedores que hai, o punto limpo, é dicir, onde está, en que horario abre, que residuos se poden depositar nel, e do punto limpo móvil que sí que se fai na revista municipal. Despois, que tipo de residuos pode ir en cada un dos contedores, e eu creo que isto, enviando unha sinxela folla a cada casa, que é máis productivo que non que se suba a redes, que tamén, pero non só que se suba a redes de comunicación municipais. E dúas últimas cuestións. Unha delas ellas formulei, creo que nun pleno previo, e insisten nela. O vial entre o Bar García e Ramsa, de quen é titularidade? É unha parte do noso concello, ou é toda, ou de quen? E despois de veciños tamén creemos con 20, temos unha escola unitaria sen uso, que creemos que sí que sería importante que se rehabilite na medida das nosas posibilidades e que se lle dé un fin social para que poidan beneficiarse todas aquelas persoas que sexan merecedoras dela. Nada máis, por a miña parte, esas son as cuestións que traigo hoxe. Nada máis, e moitas gracias e boas noites. Moi ben, pois moitas gracias polas preguntas. Con respecto á da concelleira Marta da Silva, en canto ao local, en canto ao local social de Esteiro, efectivamente está executando a Consellería de Cultura un proxecto Consellería de Cultura de Campo Rapado. A través dunha subvención da Xunta de Galicia de Infraestructuras está executando un proxecto de aproximadamente 40.000 euros, un poquinho máis de 40.000 euros, e sobrecolle acondicionamento da segunda planta, que está por encima da gardería, con cambios de 5 ventanas e con acceso con unha nova porta, a subida tamén da varanda de seguridade, que vai ser elevada tamén,
e iso incluye tamén unha serie de actuacións no sótano con un falso teito para mellorar a sonoridade e tamén con portas exteriores no local de Apixo. Hai a tarima na segunda planta. Non tivemos ningún plantexamento en canto ao ascensor. O ascensor, efectivamente, desde que se fixo, nunca funcionou, nunca se puxo a funcionar. Unha actuación xa desde o ano, non sei, 2006 ou 2007 ou así. Nunca chegou a funcionar o ascensor porque tampouco nunca houve así unha presión ou unha necesidade imperiosa de activar un ascensor, tendo en conta que os mantementos dos ascensores costan moitos cartos. Por lo tanto, esta hora sempre se poden facer actividades, hai espacios múltiples e suficientes para facer actividades e, en todo caso, non digo que non descarto que non se poida facer algunha actuación aí, pero neste momento, neste proxecto non está contemplada. Supoño que actualizar ese ascensor, me imagino que habería que facer unha memoria e ver cales son as necesidades desa iniciativa. En canto ás preguntas do señor Eiris con respecto ás queixas do gimnasio municipal por esas actuacións que se están a facer ali, non sei se se refere a actuacións, actividades ou algún tipo de obra, estáse facendo ali unha pequena obra nunha das salas vinculada a un premio que tivo a Escola de Judo, e, por lo tanto, unha das salas está adaptando a Escola de Judo, que está facendo a actuación que fai directamente a Escola de Judo, no marco de poder utilizar esa instalación e poder ofertar esa actividade en condicións con garantía. E con respecto ao resto das actividades, o certo é que están facendo melloras, están incorporando nova maquinaria, está habendo un éxito de participación de usuarios, que neste momento hai máis de 170 usuarios que están utilizando a instalación o gimnasio municipal. Creo que é algo sin precedentes, porque facía moitos anos que non había tanta participación. Por lo tanto, creo que as actividades que se fan responden á demanda da xente. Utilizar tamén esta instalación parte do colexio, e temos plantexado un proxecto que rondará os 200.000 euros, que estamos buscando a financiación para poder facer máis arreglos unha vez de arreglar o teito, que foron que o arco temporal. Estamos pensando nunha serie de monturas térmicas para eliminar humedades, cambios de algunhas ventanas, pintado integral, etc. Pero, quero trasladarles para a súa tranquilidade que o gimnasio está tendo moitísima actividade. A actividade que está tendo está consensuada coas necesidades da poboación e, efectivamente, non digo que unha actividade se pode facer no pabellón, pero, en todo caso, nós estamos dándolle cobertura a unha petición dos centros educativos que para actividades moi concretas dos nenos está utilizando tamén, como se vai facendo xa desde fai bastante tempo, para os usuarios ou para os nenos do CPI Antonio Horta Couto. Con respecto ao centro de Día de Berra, teño que dicir que non temos ninguna novedade neste senso con respecto ás actuacións que se fixeron co Concello de Berra. Non hai ninguna novedade das que comentamos no pleno anterior. Con respecto á pregunta número 3 que falaba vostede da comunicación do gas gradón e facer as medicións dos edificios municipais, o certo é que non hai nada feito, pero pediremos un orzamento do que é necesario, do que hai que facer para dar cumprimento da normativa en canto a medición do gas gradón nas nosas instalacións. Con respecto á pregunta número 4, falaba vostede da prevención de incendios. Que había que prever todo o ano, atraer xente, fixar poboación. Aí estamos, de alguma maneira, facendo todos os desbroces, chegando
o maior número de sitios e evidentemente pues, este ano marcou un antes e un despois o tema dos incendios porque pues, por suerte en Boqueixón non houve que levantar moitas incidencias, salvo un pequeno conato de incendio en unha parroquia de Ural que foi apagado pois, en moi pouquinho tempo e non tivo maior máis trascendencia que esa, pero bueno, que é un tema no que pues, creo que hai que traballar conxuntamente con toda a veciñanza, sobre todo por nas fases secundarias e nos núcleos. En canto a auditoría do saneamento, está facendo unha auditoría de saneamento con a subvención da Xunta de Galicia. Nesa auditoría, bueno, pues vanse definir cales son as deficiencias pues, que conta a rede actual de saneamento no Concello de Boqueixón e contando pues, con ese traballo, con esa auditoría, pues, vai nos permitir pues, participar en distintas convocatorias que poida ter a Xunta de Galicia para mellorar a amplia rede de saneamento que conta o Concello de Boqueixón. Falaba vostede tamén do programa de fosas para os pequenos núcleos. Hai que recordar que o coste medio do saneamento en Boqueixón os últimos que se fixeron cos sistemas tradicionais que levan vixentes moitos anos estaban nun coste de 16.000 euros por casa. Iso, pues, a media estaba nos 7.000 euros, 7.500 euros por casa, pero o último xa foi en Nogueda e foi xa pues, nunha parroquia con casas moi dispersas e foise unha media de 16.000 euros e con un coste de mantemento desa depuradora pues, moi por encima do que sería recomendable gastar neste servicio. Por lo tanto, bueno, pues hai un plantexamento, a Xunta de Galicia, a través de Aguas de Galicia, fixe unha serie de estudios con a Universidade de Santiago e fan un plantexamento de fosas para grupos, fosas por infiltración, para grupos de casas de 4, 5, 6, 8, 10 casas, para pequenos núcleos, que é a fórmula que máis se axeita ás necesidades do Concello de Boqueixón que nos faltan neste momento. Neste momento está iniciada a contratación por valor de 370.000 euros de 5 fosas destas pequenas, xa con autorización de Aguas de Galicia, con financiación autonómica, podemos aprobarnos neste pleno e, por lo tanto, está iniciando a contratación por parte dos servicios municipais e, por lo tanto, en 2 meses estará rematada a contratación e empezarán a executar as pequenas fosas ou depuradoras da aldea de Xedas en Castrar, da aldea do Casal en Lamas, da aldea de Outeiro en Nogueda e na aldea de Ardilleiro pequeno na parroquia da Granxe, con algunhas pequenas ampliacións, unha Sucide, que tamén en Campo Rapado ampliacións de 370.000 euros. En este momento levamos xa bastante tempo redactando un proxecto, pero que tivemos baixa na terceira evaluación do proxecto por parte de Aguas de Galicia, donde incorporaríamos moitas máis fosas neste sentido. O seu ten un alcance de 1,5 millón de euros, ou incluso un pouco máis. Estamos falando que para rematar o saneamento en Boqueixón con esas fosas estaríamos nun alcance de 2,2 millóns de euros, por lo tanto estamos falando de 370.000 para contratar e de 2,2 que hai que buscar financiación. Tenemos o compromiso da Xunta de Galicia que vai asumir unha boa parte do que estamos valorando, pero tampouco podo anticiparlle máis información hasta que este concretada por parte da Xunta de Galicia. En canto á Casa de Cultura de Campo Rapado, bueno, pues a Consellería de Cultura contratou esta obra que está prestando no Concello de Boqueixón, a Casa de Cultura de Campo Rapado, con carácter, bueno, pues rápido. Creo que agradecerlle o compromiso do propio conselleiro para financiar esta actuación. Non é grande económicamente, pero si é necesaria, onde se está facendo pues, despois de máis de 30 anos que leva esta casa construída desde o ano 2003, o 2002, que foi, no, perdón, 92, 93, que foi a súa inauguración. Foi esa gran obra que se fixo nese momento, pues nunca se tocará o tellado ni nos canalós, pero, por lo tanto, pues, nunha boa parte está cambiando toda a tella, noutra estáse arreglando as tellas que están rotas e repoñendo, reparando, limpando, aplicando os produtos necesarios para que se poida
que dá pois, un teito que dure pois, moito tempo, e ademais pois, vanse fazer unhas pequenas actuacións no interior de adaptación pois, dos focos para os temas de no escenario, pois, cambien o color, porque para as actuacións, para o teatro, para esas cousas, pois, prefieren o recamendan outro color, porque hai un cambio de color, e tamén hai unha mellora na ubicación dos focos de iluminación do escenario. Por lo tanto, estamos facendo actuacións no local social del Estedo, no local social de Campo Rapado. Estamos, esta semana estivo o concelleiro de servicios, señor Iglesias, con arquitecto, con os arquitectos valorando tamén mellora no local de Granxa, no local de Loureda, alguna mellora no local de Gasclar, e outras melloras pois, en locales, intentando facer un proxecto, redactar un proxecto que recolla pois, todas as necesidades que teñen os locais socioculturais, bueno, pois, para tratar de telos pois, ao día. En canto aos robos, aos que facía vostede referencia, ver as rúas estreitas ou con difícil acceso, bueno, pois, efectivamente, pois, hai rúas que teñen moitos anos, e, bueno, pois, non digo que non lle sobre pois, facer alguna mellora. En canto ás queixas do estreitamento progresivo das pistas cando se arreglan, bueno, pues dá a impresión de que se estreitan, non é certo, porque non se recorta o firme que está asfaltado, pero ás veces pues, pode dar a impresión se o que vai ca motoniveladora, se o aproxima moito a motoniveladora a plataforma que está asfaltada e lle plana todo o terrón que ten este aí, pues dá a impresión que acortamos que é a nível plataforma. Bueno, xa demos instruccións que cando as planen non as planen tanto, que lle deixen un espacio na plataforma e esa parte xa moito máis sólida de zahoga, de suelo, para que non parezca que se recorta. Bueno, en todo caso, sería un punto que daría para moito, pero bueno, temos en conta como robo. Falaba vostede de unha proposta tamén na parroquia de Pousada, desa rampa ao acceso da iglesia parroquial, que a pista que vai da Carmela da Fonte ao cruce onde están os invernadeiros, a pista do cruceiro de Loureiro á aldea do cruceiro á aldea de Loureiro. Eso temos xa unha valoración para darlle un riego a esa pista, valoración que económicamente é moito máis do que parece un riego sencillo que son unha actuación que sobrepasa os 20.000 euros, e non lle entendí moi ben isto de donas a casa de Silva. A subida toda, non cacho que vai continuar hasta a Pousada, non? Hasta o cruce, sí. Revisando. Desde o fondo, desde Donos, sabes? Porque desde Donas para baixo, se fixo... Aí vais fazer unha actuación xa que temos aprobada. Aí Aí temos varias pero desde donas. Non, Bueno, de Loureiro. desde o tramo que chama onde vais a pista que ven desde o cruceiro, que se xunta... Sí, onde vais a pista de moto. E vais para allá, que é un caso é un reto, detrás do corredor, e que la carga aí por medio, hasta chegar ao cruce. Xa. Vale. Vais a pista de super estreito, que vai de Recorrección da fecha na Maria da Carballa, anxo do muro da casa do cura de Ural. Sí, fixeron unha liaxente que O mundo que estaba adeitado, pero agora eu quería quitar ya algo das cambio de terra. E a terra, porque sacaron ya as serras e todo eso, estaba aguantando dele. Pero limpando máis. Se cuenta non foi por dentro, non foi fora. Usted que pretende que o faga o concello? Non digo eso, pero digo que hai que ter contexto. Moi ben, eu que nos traslada a empresa que eles teñen acreditado e certificado, se que mando por escrito que eles son muros que tocaron e que os muros comenzan a deteriorarse e pues as veces caen. A capa entre Talleres González e Juan Abraldes, vale, xo revisamos. O tema da velocidade na C960, bueno, pues sí, compartimos ese diagnóstico, hai certos tramos en mal estado. Isto foi trasladado xa a conselleira cando foi a presentación da senda de Serude. Teño un orzamento, xa me trasladou o director de carreteras, un orzamento de aproximadamente algo máis de 300.000 euros para os tramos que están en mal estado desde Ponte Ledesma
a Susana, pois hai tramos que hai que fresar e volverles a dar unha capa de aglomerado, por lo tanto, esta actuación vai ser non é no inverno, senón será pois, nos próximos, bueno, nos meses de verano, se quedará para o ano 26, nos meses de verano, imagino que será o momento que fan esta actuación, pero si a teñen contemplada, teñen orzamentada e é un compromiso por parte da Xunta de Galicia de facer eso. Comenta tamén pois, actuacións na carretera autonómica a altura da Casa de Barreiro, bueno, sabe que é unha competencia autonómica e bueno, pues, valoraremos pois, a petición que tamén foi trasladada tamén por bueno, pues, por a propia persona que sufriu o accidente. En canto ao folleto de recollida de lixo, pois, efectivamente, insistir que nunca vai sobrar, seguir traballando nisso, hai que traballar todos os días, cada día nos pasan contenedores verdes que botan o que non hai que botar. A verdade é que é unha pena porque o tempo que se vai traballando nisso, pois, en algúns casos é casi para chamar a Guardia Civil e denunciar a quen están vertendo esas cousas aí, porque non ten sentido e iso ao final costanos a todos e iso implica pois, un coste añadido no servicio de lixo. E insistiremos, se insiste na xanela, estamos ahora facendo pois, hai composteros a disposición de todas as persoas que o queren utilizar. Dá moita pena ver moitas veces rozas feitas no contenedor verde. Temos identificados os sitios, temos identificados os contenedores e sobre esas zonas pois, teremos que, sobre esos núcleos, pois, faremos pois, alguna actuación. Estáse facendo tamén pois, dous composteiros destos que van ser pois, como dúas aulas tamén, dos composteiros públicos, que van ser pois, como dúas aulas didácticas no entorno do Colexio do Forte, dentro do propio colexio, para que todo o sobrante de cociña se poida reciclar moito máis que botar no contenedor verde. Aí xa unha reunión de formación tamén con persoal de cociña, vai haber unha reunión cos profesores de ciencias para que o incorporen tamén a súa programación anual de aula para que traten o tema do reciclaxe, a ver se conseguimos pois, sensibilizar os máis pequenos a través da utilización dese composteiro do reciclaxe e ademais pois, tendo xa pois, unha aula viva pois, que vai ser ese composteiro que se coloca no CPI Antonio Orzacouto, no entorno da cociña, e outro que se está colocando tamén en Codeso, no entorno da residencia de Codeso, que son os dous grandes centros que temos en Boqueixón pois, que máis poden aportar ao contenedor verde. Con respecto ao vial do Bar García Ransa, de quen é a titularidade, eu que teño entendido que iso foi todo sometido a un proceso de concentración parcelaria, por lo tanto, ao ser sometido a un proceso de concentración parcelaria, nos planos de concentración parcelaria non aparece ningún vía. Ese é o que me traslado. Non digo de poder fazer unha actuación máis nese sentido, pero quen pode mellor acreditar se existe ou non pois é concentración parcelaria. É certo que nós o temos no inventario de camiños, creo que está no inventario de camiños, pero manda máis concentración parcelaria, que foi sometida a concentración parcelaria, en aquel momento non houve ninguna alegación e en todo caso, pois eso, xa o confirmaremos, pero eu que entendo neste momento. A habilitación da escola unitaria entendo que pro de Codeso, forma parte tamén do noso programa electoral e no momento que teñamos algún tipo de financiación, tivemos a punto de buscar un uso como Casa do Maior tamén, sería un uso pois, moi apropiado, pero bueno, ao parecer pois, dúas propostas máis de Casas do Maior, pois igual con iso eu con 4, creo que somos os dos concellos de Galicia que máis temos. Esos son máis de 120.000 euros ao ano que destina a política social a Boqueixón para financiar estes servicios de carácter gratuito para os usuarios e creo que é un servicio que responde ás necesidades pois, maioritarias da nosa población e creo que non me quedou nada máis atrás e, por lo tanto, se un grupo popular non ten ninguna pregunta que parece razonable que non as paga, pois levantamos esta sesión
Os damos las gracias a todos. Muchas gracias.